Bueno, pues muy buenas tardes. Estamos aquí muy contentos de vernos rodeados aquí de tantos gaiteros y amigos. Bueno, pues yo no vos voy a hablar de la historia de la gaita, ni mucho menos, eso píllame muy longe, pero sí de la historia de la gaita, pues coincidiendo con Seivane. Bueno, que hay unos pocos años, pero no son muchos, pero ya choveu. Bueno, pues nuestro pai, José Manuel Seivane, como dice Pepe, pues construyó su primera gaita en el año 1939. Él basóse en otra gaita que, o pensar de él, pues ya estaba bien. Y según él, pues la gaita también le salió pues, muy bien. De aquella era costumbre hacer las gaitas, pues la costumbre era por zonas. Pues íbanse sacando unas por otras, a veces las de zona de lado pues ya no coincidían. O gaitero pues era, por tradición, pues era solista. Una porque, por eso que acabo de decir, de que era muy difícil encontrar otra gaita, según decían ellas, que a miña da catúa. No, pues a miña catúa no, pues cada un pues tocaba solo, ¿no? Ainda que había, pues sí que había unas ganas de tocar en grupo, cuando dos gaitas coincidían, pues allí estaban tocando, ¿no? El mismo de, bueno, pues de ya empezaban otros instrumentos a mezclarse por lo medio, como puede ser o acordeón o, pues, o clarinete. Bueno, pues todo esto, esta construcción, pues era pues con medios muy rudimentarios, por lo menos en el caso de nuestro pai. Él mismo tuvo que hacer o torno, un torno de ballesta, con ayuda de meu abón. Bueno, pues fixeron o torno, fixo pues, os escariadores, unas pocas ferramentas, pero bueno, yo creo que era más bien a pericia do artesán o que le llevó pues, a hacer una gaita medianamente aceptable por los tiempos. Luego llega un periodo de, bueno, todo esto duró pues unos cuantos años, ¿no? Luego, por los años 60, 70, pues ahí hubo un periodo de ilusión, porque ya hay cierto resurgimiento. Y muchos gaiteros nuevos, o sea, que gaiteros mozos que estudiaban, bueno, que incluso tocaban otros instrumentos, y con frecuencia eran universitarios. Y bueno, pues puñaron o hoyo no, na gaita e en otros instrumentos tradicionales. Entonces, eso pro artesán, eso fue un ánimo muy grande. O sea, que ver a gente nueva que fichándose na gaita, porque hasta entonces estaba en mao de bellos, ¿no? Bellos gaiteros. Bueno, pues esto también coincide, por lo menos en nuestra época, que, bueno, hablábamos del torno de ballesta, pues allí electrificó esa zona. Entonces, en el caso de nuestro país, pues un motor eléctrico acoplado directamente al torno de ballesta. Esto, la verdad que visto hoy, pues sigue siendo muy rudimentario, pero claro, aquello ya fue un avance, o tener que evitar de estar ahí dando yope. Claro, estos nuevos medios, bueno, este digamos que fue un paso así intermedio hasta que ya poco a poco se fueron metiendo otros tornos pues más revolucionados y más adaptados a gaita, ¿no? Poco a poco, pues ahí pues iníciase pues una cierta revolución en la construcción, ¿no? Iníciase pues un aumento de producción de gaitas que nunca se vira en Galicia, o sea, porque antes hacían una hora y otra sabe Dios canto, o sea, pero ahí, pues digamos que ahí empiezan ya una producción, había ya ganas de gaitas. Entonces ahí pues también empiezan una serie de cambios en la gaita que en poco tiempo, igual hubo más cambios que en muchos años atrás se dieran en la gaita, ¿no? Ya empiezan pues empiezas a experimentar con nuevas madeiras. Hasta entonces, pues, aunque a dibujo era más valorada, pero
pois utilizábanse o olivo, a cerdeira, árboles froiteiras en xeral, incluso o freixo para gaitas así máis, bueno, máis cativiñas, digamos, ¿no? Empeza pois aí pois un proceso construtivo, porque hasta entón era ir directamente ao madeiro, que máis ou menos se consideraba seco, e fendías ou serrabas, e xa o punteiro, a buxa, o soprete, e puñese un xa a facer a gaita directamente, ou xa que en uns poucos días estaba a gaita tocando. Non? Esta gaita, pois, nun principio, bueno, pois, ben, pero esta gaita, pois, iba sin reposar, claro, oi, xa hai un tempo que nos fomos dando conta de que debe haber un proceso, ou sea, un secado perfecto, que nos consideramos que debe ser 10 anos, pero a partir do secado, pues, xa lentamente, pues vanse pues, producindo unha serie de pues, o torneado, o cilindrado, e nestos, entre fase e fase, pues, vanse lle dando pues, unhos espacios intermedios de reposo, ¿no? Para que a madeira non sufra, e á vez vaise taladrando polo interior, o sea que con isto o secado será perfecto, porque xa se vai oxigenando o interior, e isto pues, vai tamén provocando de que a madeira se vaya deformando lixeiramente, que é o que pretendemos, darlle un espacio de tempo o suficientemente para que se deforme. Estamos falando de deformar, que son a veces décimas ou medio milímetro, ou, bueno, que se non se lle deran estos pasos intermedios, a gaita deformaríase cando estuvera polo mundo adiante, en maus do gaiteiro. Entonces, nos queremos que se deforme dentro para poder corrixila, porque os talados que ten pois son lixeiramente inferiores aos que van ser os definitivos. Entonces, unha vez pasados os definitivos, os calibres, as deformacións que poida ter no futuro van a ser mínimas. ¿Eh? E, bueno, pues isto é un pouco o que quero dicir de que o que queremos provocar con isto do repouso. ¿No? Logo, xa cando vemos que tal, pues xa se lle colocan os anéis, xa se fai o torneado, xa se sigue o proceso de barnizado, pulido, encorchado, e, pues, atar as buxas no fol, empezar a afinación. Antes tamén se afinaba e xa marchaba, ¿no? Hoy afínase e deixase unhos días que se vai controlando, incluso cada día varias veces, hasta pues, unha semana máis ou menos, que se ve que hai xa certa estabilidade, pero é que está en disposición de poder entregar ao gaiteiro. ¿No? Nesta época, pues, tamén se empezou a unificar as palletas. Hasta entón, pues, claro, se as gaitas se facían pues, os torneiros, os carpinteiros, bueno, que nos acababa de compoñer, pues, casi sempre era o gaiteiro, que os gaiteiros mañosos, que facían as súas propias palletas. Pero, claro, unhas salían dunha maneira, outras salían doutras. E, bueno, pues, aquí empezase a unificar as palletas e, á vez, tamén se empezan a unificar os calibres. Un dos problemas que había era que certo punteiro pues, non coincidía ca gaita de certo artesán. O sea, era un problema, a veces, o intercambio. ¿No? Entón, isto xa da unificación nos calibres nas buxas xa foi un avance, que por moi simple que parezca, pero xa había unha intercambiabilidade pues, moi útil. ¿No? A nosa teima sempre foi facer unha gaita ergonómica, fácil de tocar, estable, flexible, fácil de adaptar, de afinar, pues con outras. Para conseguir esta gaita, pues houve que retocar varias cousas, o sea, moi lixeiramente, pero claro, foron cambios. ¿No? Por exemplo, na escala, no perfeccionamento da afinación, pues houve certos cambios pues, importantes. ¿No? Na tímbrica, pues, bueno, pues cada un trata de imprimir a tímbrica o que cada un leva dentro, pero, claro, aí foronse facendo estudios que, a veces, pues, a tímbrica xa empezou a diferenciar esta é deste artesano ou este é deste. A expansión da tesitura de cara á segunda octava, o que normalmente decimos octaveo,
pues xa se empezou a traballar sobre isto, ¿no? O estudio do modo menor, utilizando tranquillas, porque ata pues, anteriormente non se tocaba moito o modo menor, pero cando se facía, pues facías a medio burato, ¿no? Entón, aquí xa se empeza pues, unha carreira de utilizando tranquillas, bueno, pues. E tamén, á vez, a unificación do toque pechado, con posturas lógicas e intuitivas. A ver, o pechado pues, é conxénito da gaita, pero moito era porque, claro, as gaitas, como dixía antes, unhas facíanse por outras, a veces sin un conocemento moito de acústica nin de música, ¿no? Pues cada unha salían con outras, unha salían dunha maneira, outra salían de outra, ¿no? Entón, era o gaiteiro que, sobre todo os bons gaiteiros, trataban de afinar, e trataban de buscar posturas de que a veces así non afinaba, pero empezaban a poñer un dedo, outro dedo, e a ser pues, un pechado, digamos, unha diversidade de pechados que non coincidían uns con outros, ¿no? Pero, bueno, donde houve, si, unhos cambios moi importantes foi no fol. Ainda que o fol de cabrito pues, é o innato de cabrito ou de outro animal, o innato da gaita, bueno, pues todo nesta época que viña falando, a gran maioría dos foles, pues era o de goma. O de goma entrou con tal forza, pues a xente aceptou no ben, pues era un pouco sinónimo de modernidade, pero realmente pues, o fol de goma pues, era un auténtico problema. Os que tocastes con fol de goma, os sabréis, era unha fonte de auga, non había palleta que durara, nin pallón que parara quieto, ¿no? Pero o peor de todo pues, era que aquilo estaba aceptado. Incluso había gaiteiros, e además vos gaiteiros a veces, que como disfrutaban baleirando a ver como caía medio litro de auga do interior, ¿no? E, bueno, aquilo pues, hasta era insalubre. Bueno, pues así como alternativa, pues empezou o fol que nos chamábamos o fol de charol, que era unha pel de becerro, pero con un tratamento exterior de acharolado, que era o que impedía de que se escapara o aire. E, bueno, pues aquilo xa comparado co de goma, pues era un gran avance, pues moi grande, ¿no? Pero o salto definitivo a volver outra vez ao que era a gaita e a estabilidade de roncos e das palletas e pallós, pois deuse pois cando se empezou a introducir masivamente o fol de cabrito. Nós tuvemos a sorte de que noso pai, a pesar de que ele sempre pois, utilizou o fol de goma pois, porque así o demandaban, pero ele particularmente nunca puido tocar con un fol de goma, ele sempre utilizou o fol de cabrito. Entón, iso axudou-nos moito, mas nós pues a outros artesáns, porque el deu charlas, deu conferencias de como curtilo, pues como montalo na gaita. Bueno, pues isto, unha vez que se deu este paso, que eu creo que foi aí polos anos 80, nos decidimos, dixemos, non facemos máis goma. Todo, pues, folos de cabrito ou como mínimo, pues, a charolado, ¿no? E, bueno, pues aí xa notamos de que a gaita, bueno, xa empezaba a coller estabilidade. Había xente reacia. O sea, a veces, cando se fala de tradición, pues hai anécdotas de gaiteiros vellos que dicen, no, eu teño un fol de goma que non o cambio por un de cabrito, porque o meu é dunha de KV 1500, por exemplo. Carlos igual o conoce, é un Liñares, acordaste de Liñares, sí. Bueno, era un gaitero do Vale Rei de Viana, ¿no? E, bueno, pues tamén aquí, pues tamén empeza, pues, unha, digamos, o normal, pues eran as gaitas en redondas, gaitas en do, gaitas en si bemol, gaitas en re, ¿no? Pero, bueno, pues xa se empezan, pues, a construir en lá, en sol, lá bemol, para corales. Pero, bueno, pues pouco a pouco vaise completando a escala, xa, porque aí empeza tamén un movimento que quizá liderou Muxicas, que foi a combinación de tonos.
Entonces, para tener todas esas posibilidades, pues fueronse creando todas esas tonalidades, incluso toda a gama cromática. O sea, que podemos tener desde un re 4 hasta un sol 5. Y algunas dobladas por arriba y por abajo. O sea, que hoy hay infinidad de tonalidades. Los roncos, pues a vez que aumentan los punteiros, pues también nos vimos obligados pues, a hacer pues, tonalidades mucho más graves, mucho más agudas, porque como puede ser o chillón de payón, que al fin y al cabo es un bordoncillo pequeño, ¿no? Aquí, pues, fíxose un mucho experimento, muchos estudios para poder conseguir un ronco pues, potente, dulce ao mesmo tempo, estable, pues que non dera problemas e que empastara perfectamente cos punteiros. Os payós, pues normalmente, sempre era o payón de cana. Un payón de cana ben feito, pues era unha maravilla, pero bueno, o problema que tiñan pues, era a inestabilidade. Sempre había que estar afinando, eran moi sensibles siguen sendo, pues a humedad, os cambios de temperatura. Moitas veces, pues, eles mesmos se calan ou a veces octavean, ou, bueno, pues, unha serie de problemas que nos fomos dando conta e sempre, na nosa cabeza, sempre estábamos pensando isto habría que darlle unha solución, bueno, fixemos moitas probas con distintos materiais. Bueno, sí que se conseguían payós de moitas maneiras, pero de eso de igualar o timbre co de cana, eso era moi difícil. Hasta que demos co payón este sintético Seipal, o que actualmente facemos. Anteriormente fixemos o mismo, pero o corpo era de buxo, funcionaba moi ben, pero ese corpo de buxo pues, tamén tiña eses problemas. O sea, que a humedad pues a veces iba variando e acababa con problemas. Cas palletas, pues quixamos facer o mismo, ¿no? Dixamos, por que non unha palleta sintética, ¿no? Igual que se conseguiu o payón. E, bueno, pues houve aí un proxecto a tres bandas que por un lado, que tiñamos o CETAC, o Centro de Automoción de Galicia, o Grupo Sonitum da Universidade de Vigo, que estaban pues, colaborando con nós co fin de poder conseguir esta palleta, ¿no? E, bueno, o proxecto durou 3 anos, non se conseguiu ao 100%, pero bueno, sí que se sentaron as bases como para pensar de que nun futuro que se pode retomar e de que sí se pode conseguir. Bueno, isto á vez non era solamente na palleta, tamén era pensando de que a madeira hoxendía pois é un ben escaso, as boas madeiras, granadillo, buxo, cocobolo, madeiras de fora. Un 80% aproximadamente vais na viruta, en Serrín. Pois aí tamén pensamos en bueno, pois todo eso con a combinación de resinas e componentes de biomasa, de formar unhos tacos, e daí pois, poder construir gaitas tamén. O proxecto ese acabou, un día ao mellor lo retomamos, e a ver se podemos dar vida a todo eso. Outra necesidade que vimos tamén sempre foi o tema do punteiro, sobre todo pues, ao tocar con outras gaitas ou con outros instrumentos. Claro, todos os instrumentos de vento, máis ou menos, todos teñen algo para regular de unha forma fácil e directamente, ¿no? Pues, o método que tiña a gaita pues, é o de sempre, sacar o punteiro e coller a palleta e subila, sacando o fio ou puñelo para subir o tono ou baixalo, ¿no? Bueno, pues, nos aquí pues, demos co punteiro regulable Seitor, que por medio dunha rosca se pode alongar ou encoller e, polo tanto, subir ou baixar o tono. Creemos que foi un gran avance. Bueno, incluso, pues, en algún momento pensamos de poñelo en todas as gaitas, pero tamén pensamos de que
de que é mellor que o teña que non vai a necesitar, porque hai personas que ao mellor que empezan e non saben afinar, e seguramente que iban a estar aí roscando e desarroscando, e eso non se iba a resolver o problema, non? O sea, un gaiteiro ten que aprender a afinar pues, un punteiro dos de sempre, un punteiro fixo. E despois, o outro se ten necesidade, así que se lle pode acoplar. Non? Despois hai outras melloras que, en principio, parecen pequenas, pero que sí son importantes, porque por moi pequenas que parecen, a gaita pues, é un todo, debe considerarse un tono. Nos, por exemplo, a boquilla do soplete, pois é unha boquilla desmontable que é moi útil, incluso a veces un é un neno, leva unha boquilla pequena, pero o neno vai medrando e non ten necesidade de cambiar o soplete, simplemente vai cambiando a boquilla a medida que vai medrando. Ou cando pois, a mesma gaita é utilizada por máis dunha persona, cada un pode ter a súa e saca e pon, por cuestións de higiene, pois, creemos que é moi práctica. Ou tamén a válvula do o que sempre o zampón, a válvula do soplete, pois é un sistema o tradicional que sigue existindo e é o que mellor vai, pero hasta agora. Agora hai outros sistemas que máis fáciles de cambiar, máis duradeiros, e, bueno, son pequenos detalles, pero o que fan pois, é sumar, non? No campo no apartado da estética, pois, eu ainda recordo pois, ver, sobre todo, cando eu era neno, pero entraban con meu pai e dixían, faime unha gaita de buxo, unha gaita barata de buxo. Eles xa o dicían todo, naquela buxo había en abundancia, pois era a máis barata, porque xa estaban as de granadillo, que eran moito máis caras. Pero, posiblemente, houbo épocas que xa nin a tonalidade decía, facíase a da zona, o normal da zona, que era entre un si natural e un do, xa nin pedían. Despois, máis adiante, pues, xa empezou o do, ¿no? Faime unha gaita en do, tal. Pero, despois, a sorpresa levaba cando chegaba a recoller a gaita, porque unha tiña a funda granate, outra azul, ou sea, eso iba a gusto do feitor, ¿no? Pero isto moito cambiou, porque, claro, hoxe chega o gaiteiro, se coller a gaita, bueno, por moita variedade que teñas, bueno, pues ainda falta a que lle gustaría, ¿no? Pero, bueno, hoxe ten múltiples ocios, o sea, dentro das madeiras, anelados de metálicos, de madeira, de infinida, anelados mistos, gravados. E no tema das fundas, unha infinidade de variedade, o sea que isto moito foi cambiando, ¿no? Dun tempo a esta parte, pues tamén casi sin pretendelo, pero así por medio de amigos que nos foron incitando, xente que, por exemplo, de Aragón, que ten unha gaita nosa, dice, pero por que non facéis unha gaita de voto? Bueno, pues despois de moito insistir, pues acabamos facendo a gaita de voto, ¿no? Logo paso o mesmo, pues cá de Cataluña. Está o amigo Jordi aí, Jordi Jordá, o que ten o primeiro sac de xemés que nos fixemos. Bueno, dar as gracias porque foi unha persona que nos animou moito. Ele é un sacaire, porque sacaire é o gaiteiro en Cataluña, ¿no? Pero é gaiteiro galego tamén, ¿no? O sea que toca as dúas, ¿no? E, bueno, pues unha vez feito esa, pues, tiñamos a de Asturias aí tamén, aí ao lado, e bueno, pues tamén nos animamos e a fixemos. Con isto non é para querer meternos no terreo de outros artesáns, nin moito menos, porque en cada comunidade hai nos maravillosos. Pero, bueno, dada a experiencia que tiñamos ca galega, pois, bueno, pois pensamos que se podemos arrimar o noso graíño da area, pois que benvido será para as gaitas, ¿no? Entonces, bueno, pois á vez tamén fomos recuperando outras gaitas
que eran de aquí, otras variantes, pero que estaban ahí, hombre, sí se hacía alguna de vez en cuando, pero, pues, por ejemplo, la gaita de Galleto, que fue una gaita muy utilizada en no interior de Galicia, o sea, por Melide, Arzúa, Sobrado, Friol, etc. ¿No? Una gaita, pues, donde a ronqueta y o chillón salen de la misma buxa, una buxa bifurcada, un galleto, de ahí o sea, un nombre. Y también, pues, a gaita de Barquín, que inspirámonos en la gaita de, do gaiteiro de Guillarey, pues una gaita con barquín, bueno, pues que es muy, muy valorada, pues para gente que, bueno, pues que le gusta, o que a veces que no puede soplar, que también hay mucha gente que no puede soplar muy bien, entonces el barquín vaya muy bien. Esta pues no era una gaita masivamente así como, como vemos las otras, pero sí que fue utilizada, pues no, sobre todo en el sur de Pontevedra, de aquí Oli, ya fixo varias, me parece, ¿no? Bueno, pues a nosa visión de trabajar en equipo, pues levounos a, bueno, pues nun primeiro momento, eu, boa parte deste tempo, eu estaba en Barcelona, eu fora a Barcelona por estudios, e en principio por 2 anos, ao final quedei-me 15, e se non volvo, ainda estaría máis, né? Pero... Claro, ali pues, acabei montando pues, o meu pequeno obradoiro, que meu pai foi inaugurar ali con moito gusto, ¿no? E tuvemos pues, moitos anos colaborando. Entonces tiñamos en Barcelona, meu pai e meu irmán Ribeira de Piquín. Había unha colaboración de investigación, de pedidos, de todo, pero claro, fomos dando conta que nos queríamos estar xuntos pues, para atender mellor os pedidos, para investigar mellor, porque, claro, estábamos dando conta que estábamos con plazos de... Claro, a xente quería gaitas, quería plazos de 1 ano, 1 ano e medio, 2 anos. E, claro, é un traballar así aisladamente, como era habitual, porque en todos os obradoiros, pues, 1, 2... E este foi o proxecto así que tivemos. Entón, eu vime de Barcelona pues pensando nisto. Entón, no ano 1994, foi cando fusionamos os dous, empezamos a traballar pues, os tres, meu pai e os dous irmãos. Pero automáticamente empezamos a formar a outra xente, parte da familia e parte de fora. Hasta compoñer o equipo actual que temos de 9 personas, que entre administración, costureiras e tal, pues, formamos ese equipo. Un equipo que, pues, moi ben adaptado, que nos funciona moi ben. Isto, pues, bueno, quizá chocaba un pouco ver unha mini empresa así con 9 personas traballando, cando o habitual... Bueno, eu diría que hasta isto non era moito así de oficio de feitor, pois non estaba aínda moi reconocido antiguamente. Tamén me acordo daquilo de, pero a que te dedicas? Oh, eu fago gaitas. Sí, pero aparte, que máis faz? O sea, como se non fora suficiente. Non, é que eso dá para vivir. Ah, bueno. Bueno, pues nos creamos ese, vamos a chamarle mini empresa, o, que foi un pouco modelo tamén para outras, incluso de aquí e de fora de aquí. Foi un pouco de pioneira e exemplo e referencia, ¿no? A moita xente de moitos artesanos de Francia e de Italia, pues lles chocou e veñen visitarnos para inspirarse en eso. Bueno, non sei se estou fora de tempo, pois xa. Bueno, así teño un pouco apuntado aquí. A nosa filosofía pois é un pouco manter ter un estándar de calidad pois, o máis alto posible. Nos somos amantes da tradición, pero reconocemos de que non podemos estar furando con ferros quentes nin estar no siglo XIX, non? Pois hai que entendemos a tradición, pero combinada ca evolución, ¿no? Bueno, non é por nada, pero no ano 2006 pois deron o premio
de artesanía, o premio Innova, precisamente por la combinación de tradición e innovación, ¿no? Bueno, pues na nosa mente sempre está pues, a dignificación da gaita, xa empezando pues, por todo, pero bueno, sobre todo na entrega. Antes era habitual, bueno, pues, viñan a recoller a gaita, bueno, ou marchaban con el olombo ou a veces hai unha bolsa de plástico por aí. Bueno, nos entendemos que unha gaita, pues, como todo un instrumento, pues, ten que ir protegida, ten que ir ben presentada, bueno, pues é digna como instrumento que máis, ¿no? E, bueno, despois de divulgala, catálogo, son garantía por escrito, pues internet, redes sociais, vídeos, conservación e potenciación da música tradicional, pues creemos que todo isto vai en axuda da dignificación da gaita, ¿no? Para rematar, pues, bueno, pues hoy a gaita, claro, depende como se mire, comparado ca gaita de hai, bueno, pues moitos anos, pues sí, eu creo que hai moitas diferencias, pero ca gaita actual, pues non perdeu a esencia de daquelas bellas gaitas, pódese seguir tocando como solista, en dúos, cuartetos, bandas de gaitas, grupos folk, sinfónicas, e mesmo, pois polo mundo adiante está noutras culturas. O sea que é unha gaita moi flexible, moi adaptativa, fácil de arranxar para tocar outros repertorios, né? E, bueno, parece que está todo feito, pero non está todo feito. O sea, os novos artesáns teñen que vir con forza, traballar, seguir ca mesma ilusión, pues polo menos que a mesma que tuvemos nós, que seguimos tendo. E, bueno, esa palleta sintética está aí cerca, pero creo que se pode conseguir, ¿no? O sea, que é un instrumento de momento ainda non acabado. O sea, é moi bon, pero está en un gran nivel, pero que sempre se pode millorar, sobre todo pues, na estabilidade, na facilidade de afinación, etc., ¿no? E, bueno, pues nos desearíamos pues, seguir estando presente en todos os movimentos e avances que se fagan na gaita. E nada máis, non teño máis nada que dicir. Moitas gracias. Estamos en contacto despois. Seguiremos falando, ¿no?